Un sálvese quen poida nas costelas ondeando unha bandeira. Metade sangue, metade amarela. Nós. Que nacemos xa vellas, deixando o rostro e os xeonllos en reloxos que non tiñan tempo pra nosa vida. Que vimos de distintas nais cun mesmo rostro vencido entre paredes que son retén de demencia e finxen fogar cunha paz ficticia, cun calarse de metal, porque, miña filla, non se gaña nunca unha batalla perdida. Que sabemos que a nosa ferida non cura igual que a vosa, nin se vende ao mesmo prezo porque o sangue é distinto e azar. Mirado é caprichoso e os cartos cúbreos unha sombra a que chamades liberdade, e a pleno sol nacemos a sombra e creemos que isto é a vida. Traballar, traballar e traballar. Vos, que non tivéchedes que escoller, porque o único camiño sempre foi o máis fácil. Non me veñades falar de pan coa boca chea de pulgares cara arriba. De dereito a ter dereito a exixir dereito detrás dunha pantalla, porque nós tamén crecemos arrogantes e vivas, dispostas ao mundo, co infarto do futuro en cada arteria medida que creemos merecer. E aprendemos tamén, lonxe das aulas, a estar mudas, mortas, cun por favor e un grazas mentres berramos ¡basta! No silencio dunha barra de bar, pra facer digna esta vergoña de vivir nun país ignorante de anchas miras que non teñen horizonte. Nós, que sabemos que a supervivencia é unha saba fría, a curva do gatillo, esperando a recta que sinale o alivio, o renxer dunhas costas que enterra os soños nalgún lugar da infancia, para que os vosos fillos saiban quen fomos e vos pregunten algún día en que cona vos convertestes. Vos. Que saíchedes da boca do lobo, feitos po de amor e de odio. Co único obxectivo de convertervos no lobo. No mesmo lobo que leva fodéndovos toda.